Ese é o emprego que se está creando en Galicia e que o PP saca peito dicindo o emprego que se crea en Galiza. O 20% dos traballadores e traballadoras por conta llea sofre pobreza laboral. O 92% das persoas con salario máis baixo teñen contrato a tempo parcial. E a brecha salarial entre homes e mulleres é maior en Galiza que no Estado. No Estado en 2004 foi do 24%, mentras que en Galiza foi do 24,17%. A contratación a tempo parcial e a brecha salarial condenan as mulleres a vivir na pobreza, pero hoxe comprobamos o desprezo que vostedes sinten polas mulleres, co cal entendo que sigan mantendo estas discriminacións. A brecha salarial entre homes e mulleres é inxusta, injustificada e inaceptable, pero as súas consecuencias acumulanse ao longo da súa vida profesional e resulta unha brecha máis significativa nas pensións, que son un 39% menores que as dos homes. Esta realidade de precariedade laboral manifesta explica tamén por que a Seguridade Social gana cotizantes pero recada cada vez menos. E ata un terzo de todos os contratos que se asinan un mes en Galiza teñen unha duración inferior a 7 días. Que maravilla de emprego están creando vostedes. En Galiza, o aumento dos ocupados a tempo parcial foi do 26% entre o 2007 e o 2013. Dos cales, o 76% son mulleres. En 2008, o 75% dos contratos registrados en Galiza tiñan xornada a tempo completo. En 2014, pasouse do 75% ao 63%. O cal indica que o emprego que se está a destruir é emprego a xornada completa. Nese mesmo ano, 2008, o 24% dos contratos asinados foron a tempo parcial, fonte o 37% do ano 2014. En cantas modalidades de contrato, cada vez gañan máis peso os contratos de carácter temporal. Só o 7,8% das contratacións realizadas en 2014 en Galiza foron a tempo completo. Só o 7,8%. Non axuda a mellorar esta situación o desinterese que ten a Xunta pola calidade de vida da clase traballadora e polos dereitos das mulleres, empezando pola precarización laboral imposta ao persoal da Administración Pública Galega, que chega á indecencia no caso do persoal de SEAGA, que conta só coas garantías do Estatuto dos Traballadores, o negárselle a aplicación do 5º Convenio Único do Persoal Laboral da Xunta. A combinación de crise democrática, demográfica, de destrución de emprego durante 7 anos e a evolución cara ao modelo laboral baseado no traballo precario está agravando ademais a dependencia de Galiza da Caixa da Seguridade Social. Os datos da tesorería revelan que no ano 2014 o gasto en pensións foi un 14,1% maior que antes de empezar a crise. Mentre os ingresos xerados polas cotizacións galegas no mesmo período sitúanse nun 17% menos que antes de iniciarse a recesión económica. Os últimos datos sobre condicións de vida dos fogares relativos ao ano 2013 publicados polo IGE durante o mes de xuño volven a evidenciar que a brecha entre a Galicia Atlántica e a Galicia Interior agrándase cada vez máis. Máis dun terzo das familias, o 35,3%, dependen das prestacións públicas e non das rendas do traballo, 6 puntos máis que antes da crise. A porcentaxe de fogares que viven do diñeiro público é moito máis elevado nas provincias de Lugo e Ourense que nas de Coruña e Pontevedra. O informe do CES, do que xa temos falado neste pleno, en comisión, debuxa unha dramática situación que vostedes negan constantemente, pero que non poden rebatir con datos nin con informes oficiais, porque, como decíamos na anterior proposición non de lei, dende o Banco de España, o INE, o IGE, a OIT, todos os organismos nacionais, estatais e internacionais, o que están dicindo é que o que está ocurrindo no Estado español é unha destrución de emprego de calidade para crear emprego precario e que a reforma laboral só conseguiu baixar salarios e abaratar moito máis o despedimento. Agora xa só nos quedaba a brillante idea que se está lanzando do contrato único para que todos os traballadores e traballadoras
sean eventuais sin dereitos. Ese é o camiño que vostedes están levando, ese é o seu camiño, non a recuperación da clase traballadora nin dos seus dereitos. Polo tanto, lle fago preguntas concretas. Que actuación está a levar a Xunta para mellorar... Oi. Para mellorar os salarios galegos? Tomou algunha iniciativa, chamou a patronal, convocou unha reunión entre sindicatos, patronal e administración para falar de como se poden mellorar os salarios galegos e a contratación galega? Cando pensa a Xunta mellorar as condicións precarias laborais e salariais dos traballadores e traballadoras públicos devolvéndolle os seus dereitos? E cando pensa aplicar o 5º convenio único do personal laboral o persoal de SEAGA? Cando promoverá a Xunta un acordo entre a patronal e os sindicatos para avanzar na igualdade salarial entre homes e mulleres? Ten a Xunta algún plan de recuperación e fixación de poboación no medio rural? Que lle ofrece a Xunta a mocidade galega para que estableza o seu futuro no noso país? Máis aló das medidas fiscais de sempre, esas como as que presentan estes orzamentos, con referencia á reducción de impostos do IRPF, que van a castigar as clases medias e a favorecer a quen máis gana e o gran capital, eso é o que están buscando con esa reforma. Aparte desas medidas fiscais, ten a Xunta algunha iniciativa política para mellorar a natalidade e loitar contra o envellecemento da poboación? E xa para rematar, que mensaxe de futuro ten a Xunta de Galiza para todas as persoas galegas en desemprego de longa duración que xa non reciben ninguna prestación pública e viven na pobreza dependendo da beneficencia? Espero que conteste a cada unha destas preguntas en concreto. Moitas gracias. Grazas, señora Martínez. Ten a palabra o